Damos a sesión no apartado de mocións do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de don José Manuel Golpe Acuña sobre as políticas que desenvolve a Xunta de Galicia co obxectivo de que a transición enerxética se faga desde unha óptica social e inclusiva. A esta moción presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista por iniciativa de dona Patricia Iglesias Rei e para defender a moción ten a palabra o señor Golpe Acuña. Salud. Grazas, Presidenta. Boa tarde, señorías. Imos falar de transición enerxética. A transición enerxética necesita unha cidadanía activa que se adapte aos sistemas productivos, que reorganice os mercados e, por lo tanto, reforce a acción colectiva. Mais, como xa expresou o economista Herman Daly, abordando o concepto de desenvolvemento sostible, dicía, alrededor deste pensamento, que se o paradigma subxacente e os valores que o sustentan non cambian, ningunha habilidade técnica ni inteligencia artificial poderá resolver os nosos problemas. En realidade, só os agravaría. Por iso, un cambio no sistema enerxético non se pode impoñer por decreto. Só poderá ser froito de numerosas experiencias concretas no ámbito da produción, consumo e venda de enerxía. Durante a historia da humanidade aconteceron diversas transicións enerxéticas debidos a cambios na organización da sociedade, cambios tecnolóxicos e cambios ambientais. Así, históricamente asistimos á revolución agraria, á revolución industrial ou ao boom petrolífero, que supuxeron cambios radicais nas estruturas sociais. Neste momento topámonos nunha nova transición enerxética. O cambio climático, unido ao feito de ter un sistema baseado en recursos minerais e combustibles nucleares, está a implicar unha serie de cambios que afectan aos modelos de produción, distribución e uso de enerxía. Trátase dun cambio estrutural no que todos os axentes implicados deben adaptarse, incluindo administracións públicas, empresas e, dende logo, a propia cidadanía. Desta maneira, faise necesario o entendemento dos procesos para poder adoptar novas políticas normativas, así como tamén resulta imprescindible unha toma de conciencia da cidadanía para poder facer fronte aos novos retos que nos expoñen como sociedade. Todas estas solucións deben executarse nunha óptica socialmente inclusiva, sin deixar a ninguén atrás. Non é importante unha discusión técnica máis sobre enerxía, senón é unha discusión de como se reparte a factura, como se reparten os beneficios da transición enerxética aquí na Galiza, ou dito de outra maneira, quen paga, quen cobra e quen decide. A chamada transición enerxética, tal como está concibida hoxe, non é unha alfombra vermella cara a un futuro verde. É unha carreira de obstáculos para a maioría social galega. Para centos de familias traballadoras, cambiar de caldeira por unha bomba de calor, un coche diésel por un vehículo eléctrico, non é unha opción razonable, é unha verdadeira utopía. E esa utopía chega, ademais, agravada con unha carestía de vivendas sen precedentes e coa cesta da compra en máximos históricos. Mentras tanto, os prezos da enerxía seguen a ser un mecanismo de extracción de rendas das maiorías sociais cara aos grandes operadores enerxéticos. E todo isto nun país, Galiza, que exporta de media máis do 35% da electricidade que produce, facéndose fornecedor para o resto do Estado, pero sen un mecanismo como unha tarifa propia ou sistemas de protección social. Exportamos electricidade e importamos prezos altos e incerteza. Este é o paradoxo dun modelo que trata a Galiza como colonia enerxética. E por riba, a forma en que se están a xestionar a implantación de renovables consolida este modelo extractivo, un modelo extractivo potenciado dentro da propia Xunta de Galiza. Esta é a definición perfecta da transición enerxética mal gobernada, cando un goberno perde o norte. E isto quedou demostrado no pasado debate do Estado da Nación, donde non houbo nin unha soa mención á protección social. E o resultado é o de sempre cando o goberno perde o norte. Máis desigualdade social, máis desigualdade territorial e máis pobreza enerxética. Porque non estamos falando en abstracto, En Galiza hai preto de 300.000 persoas en situación de vulnerabilidade enerxética, 95.000 familias perceptoras do bono social eléctrico, nun país excedentario de protección eléctrica. É un escándalo que un país como o noso, que exporta máis dun terzo da súa produción eléctrica, teña esta escala de pobreza enerxética. E sen deixar o debate do Estado da Nación, ou volvendo a él, atopamos a gran aposta da Xunta en materia de enerxía, a empresa mixta Recursos de Galicia.
Preséntanos esta empresa como gran alicerce para solicitar os beneficios dos proxectos enerxéticos do país. Empresa que se inspira, atención, no modelo noruegués, no modelo de Noruega. Unha mala copia, señorías, do Partido Popular, porque o que fai a Xunta é igual que fan os malos alumnos, copiar e copiar ainda por riba mal. Permítame que lles faga un breve relato escandinavo. En Noruega o Estado asume o papel propietario directo relevante de toda a xeración enerxética, especialmente da hidroeléctrica. O Estado noruego é propietario dunha empresa que se chama Statkraft, o maior produtor de enerxía renovable de Europa, titular de máis da metade das reservas hidrográficas do país, e que lle confire un papel dominante na xeración de enerxía. O maior produtor de enerxía renovable de Europa, 72 teravatios hora producido no ano 2025, un tercio do consumo do Estado español. Na Galiza, Statkraft opera dous parques eólicos, Malpica, de 16,5 megavatios, e o complexo de Serras Faro Farelo, de 128 megavatios. Estes dous parques eólicos xeran cerca de 347 gigavatios horas anuais, suficientes para superar os 100.000 fogares. E isto, habría que sumar tamén todo o que heredou da compra de Enerfin. Comparar este exemplo con recursos de Galiza é como acredito de que aquel parecido coa realidade é pura coincidencia. E seguindo coas copias do mal alumno, temos que falar de novo de Mondigo Beneficia, que xa falamos tamén na interpela que lle fixemos á conselleira. Lonxe de ser unha tarifa propia, é unha mala copia desta, chea de ocos e chea de exclusións. Falamos dun modelo no que a veciñanza con bono social pode quedar excluída dos descontos prometidos, porque as comercializadoras de referencia non poden ser incluídas neses acordos, neses convenios anunciados, e no que a área realmente afectada vai moito máis alá do que vostedes debuxaron nese mapa. Por certo, algún día falaremos de como se debuxou ese mapa e as peculiaridades que ten por aí pintadas. Señorías, fronte a esta realidade, o BNG trae unha proposta coherente, integral e viable, o Plan Galego para unha transición enerxética xusta, un plan que pon no centro as persoas e o territorio e a democracia enerxética, que se concreta nun mínimo de 8 medidas que hoxe someteremos á consideración desta Cámara. En primeiro lugar, a creación dunha rede pública de información cidadá sobre a transición enerxética, novas formas de uso e consumo de enerxía. Se queremos unha ciudadanía activa, consciente e crítica, hai que darlle información veraz e accesible e acompañamento técnico. En segundo lugar, o fomento real do autoconsumo compartido das comunidades enerxéticas da base cidadá. Falamos de orientar a planificación, as axudas e a regulación cara a modelos colectivos cooperativos, comunitarios, que permitan a barrios, a polígonos, a aldeas e a concellos afrontar con ferramentas sobre as que exercer un verdadeiro control sobre o gasto enerxético e sobre o custo do mesmo. En terceiro lugar, deseñar incentivos baseados en niveis de renda. As axudas públicas teñen que ser un mecanismo de equidade. Quen menos ten, máis debe recibir. E non o que está pasando agora mesmo. En cuarto lugar, un programa de capacitación e reciclaxe profesional para as familias profesionais afectadas pola transición enerxética. Xa en quinto lugar, a posta en marcha do vivendo social do CO2, cunha discriminación positiva cara ao rural, que é o verdadeiro territorio onde está a producir a transición enerxética, o verdadeiro territorio que é o protagonista número 1 da transición enerxética. Se as emisións teñen un custo, este custo non pode ser unha renda que vai a cara ao Estado. Ten que retornar a cidadanía, especialmente nas zonas rurais e zonas de sacrificio territorial, en forma de apoio directo, melloras de servicios e reducción da factura. En sexto lugar, introducir no ensino galego a visión de transición enerxética, as súas necesidades e consecuencias, dende o ensino obligatorio ata a formación profesional e a universidade, creando ciclos específicos e ata un mestrado en transición enerxética. En sétimo lugar, a creación dunha estrategia galega de loita contra a pobreza enerxética. Compre unha estrategia transversal que combine medidas nas tarifas enerxéticas, na rehabilitación, axudas directas e participación das entidades sociais para garantir que ninguna familia se quede a oscuras en tiña que escoller entre quentar a casa ou poñer un plato na mesa. E, finalmente, demandar ao Goberno do Estado as modificacións legais necesarias para recoñecer o papel de Galicia como país transformador e exportador de enerxía nas peaxes e cargos do sistema eléctrico. É a base dunha tarifa eléctrica e dunha fiscalidade de enerxía xusta cos territorios, que recoñece que Galiza leva décadas poñendo recursos e soportando impactos ambientais e sociais, e que isto debe traducirse nunha mellora das condicións para as familias e para o tecido productivo galego. Esta demanda non debería ser cuestionada, sobre todo polos señorías do Partido Popular, xa que, cando o modelo enerxético do Consello da Xunta de Galicia e o Estado noruegués, permítame lembrarlles que en Noruega hai 5 tarifas diferenciadas. Ten que ir rematando. Remato, señora presidenta. Estas 8 propostas forman parte do esqueleto concreto sobre que construir a transición enerxética, que non deixe ninguén atrás, que non converta a Galicia nun simple parque de xeración ao servicio de intereses económicos e que poña no centro a xusticia
territorial e social. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista. Señora Iglesias. Grazas, presidenta. Boas tardes a todos e a todas. Inmoralidade ou decencia? En política non vale todo. Hai límites morais e límites éticos que está claro que o Partido Popular de Galicia está saltando polos aires. Non sei se é coincidencia ou non, pero bueno, eu a estas alturas xa non creo nas coincidencias, pero hoxe, casualidades da vida, xa é publicada unha comisión de servicios da legislatura territorial de Lugo, do Servicio Territorial de Costas, e eu pregúntome realmente quen ten, non sei, pensado optar ou mellor esa plaza de comisión de servicios nivel 25 da Xefatura Territorial do Servicio de Costas en Lugo. Será ese o prezo, señorías, será ese o prezo. Remítome ao comunicado conxunto do BNG e do Partido Socialista de Lugo, en donde realmente pronto saberemos ese o precio e a dúbida entre se o Partido Popular se sitúa na inmoralidade ou na decencia. Hoxe debatemos unha moción sobre transición enerxética xusta e social. Eu vou comenzar con unha idea moi clara. En Galicia non hai unha política de transición enerxética recoñecible no noso país. Hai improvisación, hai propaganda e sempre está o negocio para os de sempre. Un dato, 14 modificacións da Lei do Sector Eólico, unha lei do 2009, cando chegou Feijóo, tumbou o concurso eólico do bipartito presidido por Emilio Pérez Turiño por razóns estritamente partidistas, deixou fora 2.325 megavatios e fora do país máis de 5.000 millóns de euros de investimento. Por certo, o concurso eólico que foi declarado legal polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e declarado legal polo Tribunal Supremo, pero o señor Feijóo tumbou por motivos estritamente partidistas. Eso que quere ese galego en Madrid, que veladamente desnortado, asfixiado polos ultras de Vox e que en caída libre nas últimas enquisas do CIS. O problema non é só que o PP o faga mal, o problema é que non ten modelo, ese é realmente o problema. Planificación obsoleta das enerxías renovables, de eólica, un plan do 97, parques paralizados, preto de 90 parques paralizados judicialmente, inseguridades xurídicas en precedentes que fai que realmente os investimentos vayan para outras comunidades autónomas onde hai seguridade xurídica, ausencia total de rumbo e estrategia. E o que máis doe desta situación realmente é que a Galicia ten todo para liderar, ten vento, auga, minas, capacidade para ter industrias sostible, ten xente, galegos, galegas, emigrantes, que tamén está levantando este país para liderar esa transición enerxética. Pero o PP non está á altura, 17 anos que levan amosando non estar á altura. Eso sí, despois os voceiros do Partido Popular falan do binomio industria e enerxía, non? Pero realmente, como están os PIEs, os proxectos industriais estratéxicos neste país? Todos en stand-by, paralizados. O único proxecto abandeirado polo señor Rueda, o proxecto Altri, pois está evidentemente arquivou, que tampouco asegúrase que non se vai a reabrir, porque eso é meter na neveira o proxecto industrial de Altri, arquivouse polos 3 nós que viñeron do Goberno de España, non da Xunta de Galicia. O resultado, temos un país cun potencial líder, pero convertido nun territorio bloqueado. Outro dato, de primeira potencia eólica, estamos na 4ª posición en España. E os datos de Rede Eléctrica Española, pois a produción enerxética en caída libre, baixando. E o PP, o máis preocupante tamén é que non só a inacción,
a min preocúpame a regresión no tema do cambio climático, porque vemos esa regresión con un pacto coa ultradereita de Extremadura, que evidentemente, ademais de ser ilegal, é racista, un pacto racista, cuestionase xa directamente a xenda verde. Freo a renovables, rachan co compromiso de cambio climático que mata, señorías, o cambio climático mata. Eso, e vimos tamén hoxe a comparecencia na Conselleira de Medio Ambiente, a señora Ángeles Vaz, que realmente non está se acercando moito a ese discurso negacionista do cambio climático. En un contexto de máis internacional xeopolítico, cunha guerra ilegal en Oriente Medio, onde se está disputando a guerra do ouro negro dos combustibles fósiles, e a resposta non pode ser retroceder e ir para atrás na xenda verde. A resposta é máis autonomía verde, eso en España. Nós estamos liderando, gracias á excepción ibérica e tamén o fomento das enerxías renovables no noso país. Pero a resposta tampouco pode ser illarnos. Non pode ser illarnos, mirar cara adentro, en dicir non ás enerxías limpas, que en ocasión se amosa por parte do BNG, non se pode soprar e sorber á vez. Despois, a nós, como socialistas de Galicia, tamén nos preocupa moito a privatización da transición enerxética a través, como se dixo, de crear no 2023 a Sociedade de Colaboración Público-Privada de Recursos de Galicia, sen transparencia, sen control parlamentario, eso sí, controlada pola porta de atrás, pola Xunta de Galicia, porque ten o 30% do accionariado, donde Rueda, no DEA, dixo que iban a ampliar capital. Eu pregúntome, con cantos cartos públicos dos galegos se fará esa ampliación de capital de recursos de Galicia? As empresas privadas que están no accionariado suscribiron o total do capital social? Eu non sei, teño as miñas dúbidas. Eu digolles unha cousa, señorías do PP, desclasifiquen a Altri, pero desclasifiquen Recursos de Galicia xa tamén, porque un só euro público xustifica a rendición de contas neste Parlamento. Levo, creo que 9 peticións de expediente da creación da Sociedade de Recursos de Galicia e absoluto silencio por parte do Goberno galego. Falaban no debate de Estado de Autonomía do modelo noruego, non temos que irnos tan lonxe, temos o modelo do EVE vasco enerxético, onde o control, evidentemente, é un control público. Sen xusticia social non hai tampouco transición. Evidentemente, hai familias en Galicia que en inverno teñen que pensar entre pagar o alugueiro ou acender a calefacción. É verdad que o acceso á mobilidade e ao coche eléctrico sigue sendo un recurso caro. Eso sí, o Plan MOVE, que se puxo por parte do Goberno de España, foi unha axuda tamén para que as familias, digamos, máis vulnerables chegaran a eses accesos. Eso sí, a Xunta quitou o complemento autonómico do bono térmico. Sen dúbida, hai que democratizar a enerxía, hai que facer unha planificación seria, o autoconsumo doméstico nos nosos fogares, o autoconsumo industrial e tamén as comunidades enerxéticas locais, que eso sí que baixan a factura da luz aos veciños e as veciñas, pero non é a Xunta que está liderando o Concello como Ames, concellos como Xermade, concellos como a Illa, por certo, todos con alcaldes socialistas. Estamos de acordo coa maior parte dos puntos da moción, pero non podemos suscribir o punto 7, porque vou ser clara. É unha proposta, punto 7, dogmática, non legal, irrealizable, baseada nun eslogan. E voume explicar. O sistema eléctrico funciona como unha rede única, integrada, solidaria e xestionada por Red Eléctrica de España. A electricidade, que eu sepa, non ten etiqueta de orixe. Temos un sistema de distribución, Galicia exporta, certo, pero tamén importamos. De feito, o consumo no noso país, máis do 60%, é dependente de combustibles fósiles. Todo está interconectado, señor Golpe. Todo está, non se pode fragmentar o que funciona como un todo. Non podemos enganar a cidadanía e non podemos construir illas e fronteiras enerxéticas. Podemos incluso falar e negociar entre os grupos parlamentarios a maneira de compensar, estou de acordo, a Galicia por ser produtora de enerxías renovables, o como, o cando, o como, pero é verdad que moitas comunidades autónomas, Castela e León, Aragón, Castela-A Mancha, tamén producen máis do que consumo. É un problema máis dos concellos rurais e do problema do despoboamento neste
país. Por tanto, por responsabilidade e coherencia, apoiaríamos todos os puntos da moción, menos o punto 7 que emendamos. Xa remato, señoría, a transición enerxética implica loitar contra o cambio climático, implica gañar autonomía verde en Galicia, en España, en Europa, e non implica, señorías, poñer fronteiras enerxéticas. Hoxe non temos unha política de transición enerxética recoñecible no noso país, e non lidera, non planifica, non protexe a xente o Goberno galego e tampouco o seu territorio. O responsable só ten un nome, o Goberno galego do Partido Popular de Galicia. Moitas grazas. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidenta. Sencillamente suscribir ao último que dixo a portavoz do Partido Socialista. Aprendímolo ben durante o día do apagón, non? Que para volver a poñer en marcha todo o sistema eléctrico, pois houve que esperar a que se sincronizasen todos os sistemas. Por lo tanto, nós tamén ímonos a absteñer neste punto tal e como foi plantexado polo Bloque Nacionalista Galego. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Lorenzo. Ben, moi boa tarde. Gracias, presidenta. Boa tarde e a todos e a todas. Señora Iglesias, dos seus hits faltoulle un, o de Son Letrada. O resto, todos. Ultradereita, Pacto Racista, CIS, Altri, RDG. Eso sí, todo isto despois dese minuto de ouro para as súas redes sociais, supoño que para seguir o argumentario que lles corresponde hoxe no Grupo Socialista, que polo que vexo están vostedes bastante nerviosos. Eu, señor Golpe, sí que lín a súa iniciativa, sí que preparei o debate da moción. Hoxe o que eu teño que dicir é que traen unha moción que máis alá do seu título evidencia unha clara diferencia entre os dous modelos, o modelo da Xunta de Galicia que avanza con planificación, realismo e resultados, e o modelo da oposición que se move entre o non a todo, o dogmatismo e a incoherencia permanente. E o máis rechamante é que esta moción non concreta nada. É unha moción sen diagnóstico, sen números, sen prioridades e sen calendario. Máis que un plan, señor Golpe, vostede trae aquí unha carta aos reis magos, porque nosotros vostedes non creen. E para rematar, esta moción nin sequera se sostén técnica nin competencialmente. Con todos os respetos, sabe que yo digo. Miren, no punto número 1, o BNG pide crear unha rede pública de información á cidadanía. O partido que máis desinforma pedindo crear unha rede pública de información á cidadanía. Pero é que, señor Golpe, esa rede xa existe. Está nas oficinas de transformación comunitaria financiadas polo Estado a través do IDAE, está na Escola Galega de Consumo, está no INEGA ou na Consellería de Medio Ambiente. Pedir crear o que xa existe só demostra dúas cousas. Ou descoñecen o que se está a facer ou non lles interesa en absoluto coñecelos. Piden fomentar o autoconsumo compartido e as comunidades enerxéticas no seu punto 2. Mira, a primeira vez que o escoitei a vostede foi nunhas xornadas formativas no meu concello, en Carballo, precisamente falando das comunidades enerxéticas. E daquelo nunca máis se volveu a saber, xa fai uns anos de iso. Vostedes saben o complicado que é introducir estas fórmulas na sociedade, pero tamén saben perfectamente que o bloqueo principal en este aspecto non está en Galicia, está no Estado, que é o que ten que aprobar ese Real Decreto que regula esas figuras. Aquí queda claro que o Consello de Ministros, unha vez máis, funciona máis como un camarote dos irmáns Marx que como un goberno coordinado. 3 anos con ese Real Decreto presentado e sen aprobalo. E de repente recorren agora a outro Real Decreto que nin siquiera trata da materia, por certo, aprobado tras unha boa pateleta interna no Consello de Ministros para anunciar que en 3 meses
Agora sí, sacarán o decreto que levan 3 anos atrasando. Conclusión do BNG, pois que a Xunta ten que arranxar o problema. Esa é a súa conclusión, señor Golpe. Eu entendo, señorías do BNG, que xa teñen asumido que o señor Sánchez non lles fai absolutamente ningún caso e que a confianza, aquela confianza que se amosaba naquela foto, non é o que era. Non sería eu quen lles vai a dar consellos, pero igual paga a pena revisar ese apoio incondicional que lle brindan cada vez que toca posicionarse. Porque visto, e tendo en conta que non lle retira un apoio nin co que estamos coñecendo nas deputacións, nos ministerios e demais, custa crer que a transición enerxética vai a ser precisamente ese motivo para romper esa alianza férrea que teñen con Sánchez. Alá vostedes cos malabarismos para seguir gobernando a pesar de perder as eleccións, pero non veñan a pedir á Xunta o que lle corresponde facer ao Goberno central e non fai. Porque, malia todo, a Xunta de Galicia leva anos ofrecendo asesoramento técnico e xurídico para impulsar as comunidades enerxéticas. Pero iso, señor Golpe, vostede pasao por alto, como a sempre. No punto 3 piden incentivos baseados en renda, pero non indican cales, nin como se financiarán, nin que impacto terían. E, mentres tanto, vostedes, ao seu, critican as axudas da Xunta, pero non critican nin unha soa vez as axudas millonarias que o Goberno central está destinando ás compañías eléctricas. Esa é a súa dobre vara de medir, señor Golpe. Unha vara de medir que tamén forma parte do seu modelo. Estamos de acordo, como non pode ser de outro xeito, con eses programas de capacitación e reciclaxe profesional que piden vostedes no punto 4. Estamos tan de acordo que xa existen. Xa existen programas que a Xunta está a desenvolver en colaboración con concellos e sindicatos. Supoño que coñecen o itinerario de empregabilidade verde, o proxecto Activa Verde, que se reflexa en este documento. Un proxecto pensado para crear recursos que impulsen a inserción laboral e facilitar a reinserción das persoas afectadas polo peche abrupto das centrais térmicas de As Pontes e Meirama. Vostede, señor Golpe, no seu petitum non identifica sectores, nin perfis, nin necesidades. A frase do punto 4 é moi bonita, pero vostede sabe que é unha frase baleira. Piden tamén un dividendo social do CO2, no punto 5, un mecanismo fiscal que depende exclusivamente do Estado e, unha vez máis, diríxeno á Xunta de Galicia, como non. É difícil, unha vez máis, atopar un exemplo máis claro dese descoñecemento, non sabemos se de mala fe, deses coñecementos das competencias propias ou impropias do Goberno da Xunta. Piden introducir a transición enerxética no ensino galego, crear ciclos e crear mestrados no seu punto 6, pero que deberían de saber que a transición enerxética xa está presente nos currículos de varias etapas e materias, que na FP galega se ofertan cada ano os graus superiores de enerxías renovables e de eficiencia enerxética e de enerxía solar térmica, que na USC existe un mestrado en enerxías renovables, cambio climático e desenvolvemento sostible. En todo caso, vostedes saben tamén que a creación de másters non é competencia da Xunta de Galicia. No punto 7 piden unha estrategia galega contra a pobreza enerxética e piden isto xusto un mes despois de que o Estado aprobase este documento. Equidade energética, Estrategia Nacional contra a Pobreza Energética 2026-2030. É un plan que regula os bonos sociais e marca as liñas de actuación. Lamentablemente, unha vez máis, un plan feito polo Goberno do Estado sen coordinarse coas comunidades autónomas. E a súa moción, nin na súa intervención, nin sequera mencionan esta estrategia estatal. É dicir, ou a descoñecen ou están a pedir duplicar o que xa existe. E para rematar, a súa carta. Piden que a Xunta reclame ao Estado que recoñeza a Galicia como país transformador de enerxía, sen explicar efectos nin viabilidade e tampouco xustifican por que esta petición non lla formulan directamente ao Goberno central, que é quen ten esa competencia. Resulta difícil non lembrar que aceptaron sen oposición que o Goberno desconectase para toda unha década toda unha provincia galega da rede eléctrica. Unha maneira curiosa de entender a transición cunha óptica social e inclusiva, que é o que veñen a traer hoxe aquí. Excluir a toda a provincia de Lugo da planificación eléctrica. Non só aceptan,
sino que encima compiten por levarse tan dubidoso mérito. Señorías, este é o patrón que se repite en toda a moción. Eu diría que é o patrón que se repite no BNG nos últimos anos. Pedir á Xunta o que non lle corresponde, ignorar o que xa existe e formular medidas utópicas que non teñen nin concreción nin viabilidade económica. E, señor Golpe, permíteme dicilo, sorpréndeme de verdade que vostede presentase esta moción así. Igual é que vostede xa está máis nese perfil de conselleiro dese goberno na sombra que no de un deputado solvente, como eu sabe que o teño considerado. Evidentemente, esta moción é un exemplo claro da incoherencia que cabalgan dende hai un tempo no BNG. Piden transición enerxética, pero póñense sistemáticamente as infraestructuras que a fan posible. Piden descarbonizar, pero rexeitan os proxectos industriais tractores. Piden beneficios sociais, pero votan en contra da Lei de Beneficios Sociais e Económicos que abarata a factura para os veciños. Ten que rematar. Piden planificación, pero non interpelan ao Estado, que é quen bloquea redes, regulacións e fiscalidade. E o máis curioso é que piden unha estrategia galega contra a pobreza enerxética xusto 2 meses despois, como lle decía, de que o Estado aprobase a súa propia estrategia nacional. Tamén o pide a señora Iglesias na súa moción, algo que amosa bastante descoñecemento pola súa parte. E, por suposto, tamén reclama a señora Iglesias na súa moción compensacións que o Goberno Central leva anos negando sen que o PSDG presentase ni unha sola iniciativa en Madrid para defendelas. Esa é a súa emenda. Unha emenda que non mellora nada, non concreta nada e só engade máis ambigüidade. É un xesto para quedar ben, pero sen comprometerse absolutamente con nada. Remato, Presidenta. Iso, señorías, é exactamente a diferencia dos modelos que hoxe queda aquí perfectamente reflexada. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Turno de peche para o autor da proposición. Grazas, Presidenta. Vamos de menor a maior logo. Señor Ojea, isto tamén para a señora Iglesias. Confundir rede eléctrica con tarifa é confundir o touciño coa velocidade. A rede eléctrica é unha, temos unha interconexión física que nos une ao Estado francés, ao Estado portugués, pero considérase un único mercado o Estado español. Vostede sabe cantas tarifas hai nese sistema eléctrico? Hai 5 tarifas diferentes en España, pero ningún nos afecta a nós. O paradoxo, Vai usted a Andorra para estar en a mesma tarifa que temos nós, pero está no mesmo sistema eléctrico. Portugal non ten a mesma tarifa que nós, pero está no mesmo sistema eléctrico. Gibraltar non está en a mesma tarifa que nós, pero está no mesmo sistema eléctrico. Non se pode confundir rede con tarifa. A tarifa é unha decisión política, nada máis. E agora vamos ca emenda do PSOE, porque deixa as claras que é o que pretende. Pretende borrar da nosa moción a referencia explícita a unha tarifa eléctrica galega, substituída por unha formulación tan xeral que di na práctica, que non comprometa nada distinto ao que xa hoxe existe. Non di que o sistema eléctrico español funciona como red única. Aquí volvemos outra vez a esa confusión, confundir red con tarifa. Integrada e solidaria, pero esquécense que Galiza xa é un país solidario. É un país solidario por lei, porque nos obrigan a selo. Somos solidarios, en primeiro lugar, porque pagamos un concepto nos cargos e sistemas da tarifa eléctrica que se chama solidaridade intraterritorial. E iso pagámoslo para que os territorios insulares, Ceuta, Melilla, Canarias e Baleares, non paguen o custo real que custa producir a electricidade nestes microsistemas eléctricos, porque sería moito máis caro. Aí somos solidarios. E facémolo sabendo que é totalmente injusto facelo vía tarifa eléctrica. Porque isto tiña que ir ao orzamento xerais de Estado, como moitos outros conceptos que van dentro da tarifa. Porque na tarifa eléctrica pagamos todos independentemente da renda. En cambio, se vai nos orzamentos xerais do Estado, vai repercutido polo IRPF. Iso sería unha solidaridade moito máis diferente. Isto único que fai é decretar insolidaridade de clase.
E que resulta inaceptable que se use esa rede única da que vostedes falan na súa emenda como excusa para negar calquer recoñecemento específico a Galicia como territorio produtor, como territorio de sacrificio, que decimos nós habitualmente referíndonos a este tema. En definitiva, eu entendo que vostedes non poden asumir os nosos preceptos nacionalistas, vostedes non son nacionalistas, pero lendo polo miúdo a súa emenda, é que eu diría que é infantil, antigalega. Sinceramente, falta de ambición. Como que non? Vamos. Eu simplemente lle vou recordar que houve un tempo no que tivemos unha tarifa diferenciada, foi algo polo orden 2019, orden ETU 66-2018, en que pagamos uns sobrecustes polo que recada a Xunta de Galicia a través do canon eólico, canon ambiental, canon hidráulico. Nada, foi unha solidaridade extra que tuvemos que facer co resto do Estado, unha calderilla, 34 millóns de euros de solidaridade extra que tivemos que apoiar de máis, un territorio excedente de enerxía. Por eso mesmo non imos aceptar a súa emenda. Señor Lorenzo, se na parte expositiva dunha moción como esta que hoxe presentamos aquí temos que facer o cálculo de custes, os ítems, os topics, a valoración, o perfilado, xa gobernamos nós. Váense para a casa que xa gobernamos nós, non fai falta que vostedes sigan aí. E, por certo, poñer as oficinas de transición comunitaria como exemplo de oficinas de información é dun descoñecemento absoluto. Ten que rematar. Vou rematando. A oficina de transición comunitaria de Pontevedra. Non gobernaban vostedes cando se levou esa oficina. Do Concello de Ames, creo que non gobernan vostedes aí. Do Concello de Narón, tampouco gobernan vostedes aí. Que é o que gobernan vostedes? A Confederación de Empresarios de Lugo. É a única que lles queda. Vai a iniciativa, vai a formar esa carpeto. En fin, quedo máis sin tempo, non me quero marchar sen dicirlles cal é o modelo de tarifa eléctrica galega do Partido Popular. Isabel Natividad Díaz Ayuso rexeita instalar parques eólicos en Madrid por o seu alto impacto ambiental, pero os do non a todo somos nós. Nada máis e moita gracias. A emenda nada, verdad? Que dixo da emenda? Non, gracias.